Moi boas tardes, un saúdo de Manuel Vicente. Nesta tarde do 24 de Nadal, botamos a andar o noso especial dedicado á mellor ciencia de todo o 2017. E como contar a ciencia tamén unha tarefa colectiva, temos outra vez máis ateigado o noso laboratorio sonoro, ateigado de colaboradores e a vez amigos. Acompáñanos César Goldi, Débora García Bello, Rosa Pedrido, Borja Tosar, Irene Vaspino e Viviana García Visus. Un saúdo, rapaces. Hola. Buenas tardes. Hola, que tal? Tamén teremos connosco o gran divulgador José Edelstein desde Alén do Mar. E o son é cousa da fantástica Reyes Abad. E con esta tripulación podemos comezar. Somos o equipo de Efervesciencia. As miserables disputas do mundo e as preocupacións a curto prazo non deberían distraernos do enorme alcance do que a ciencia pode ensinarnos sobre o mundo. Podería parecer que as palabras que estou a piques de dicir non son sempre o consello máis práctico, pero miremos cara arriba e ao redor. Aí fora hai un universo fascinante que espera que o cultivemos, que iramos e entendamos. Isto escribiu no Lisa Randall no seu libro Os dinosauros e a materia escura. Tardou 10 anos en que lle fixeran caso, pero ao final conseguiuno. Cando a sonda Voyager rematou a súa exploración de Saturno alá polo 1980, houve un coñecido astrofísico que suxeriu aproveitar a cámara do enseño espacial para tomar unha foto da Terra. Aínda que a moitos membros do equipo da misión lles parecía unha moi boa idea, impúxose daquela a prudencia. Esa foto que non tiña relevancia científica supuña poder ollar para o Sol desde moi preto. E así que había a posibilidade de que se danasen os equipos. Habería que agardar. Finalmente, cando a Voyager 1 en 1990 xa se atopaba a 6.000 millóns de kilómetros do Sol, esa vez sí botou a vista atrás para fotografar o seu planeta de partida. O resultado, unha das máis fermosas instantáneas da carreira espacial, o Pale Blue Dot, a foto dese puntiño lixeiramente azul que é o noso planeta. O autor intelectual desta pequena obra de arte non foi outro que o Carl Sagan. Nesta véspera de Nadal, os de Efervesciencia, imos ollar tamén para atrás para facer balanzo do máis interesante da ciencia do ano 2017. Botando man, como facemos habitualmente, dos 10 achados máis importantes do ano segundo a revista Science. Por certo, logo de 40 anos, a Voyager 1 continúa a súa viaxe cara ao espacio interestelar e xa está a máis de 21.000 millóns de kilómetros de nós. Benvidos á Efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Ou seja, que volvemos a falar das ondas gravitacionais este ano. Ola, boa, non faga spoiler, por favor. Home, calquera cousa que teña que ver con Albertiño. Dígame, que van cear esta noite? Preguntas de suda, Manuel. Que pasa, que non me ves quen de volver a falar de ondas gravitacionais? No, pero... Mira, por certo, teamos coliflor con bacallau, que neste momento está a cociñar Galileo. Ainda que ten un toque de innovación cun chisco de albarriño, porque... Bueno, pues por iso de honrar os caldos do país. Que, mira, casi prefiro que pasemos as ondas gravitacionais. Aprendí moito neste ano, Non me diga. Sí. A onda gravitacional produce un enrugamento e un estirramento do espazo-tempo. Como cando amasas, non sabes, para unha empanada, unha pizza, que isto explico como Galileo mentras facía o primeiro prato. Sí. Cada vez que pasa unha onda gravitacional hai unha dimensión na que medramos e encollemos un chisco. A ver, rapaces, onda gravitacional. A xente non o pode ver, pero foi impresionante. Eso é o meu corpo, isto. Todos facemos ondas gravitacionais cando nos movemos, pero unha que cheguemos a medir hai que implicar, a ver, como isto, obxectos supermasivos e os fenómenos máis violentos do espazo. Sí, como a fusión de burratos negros das que falamos o ano pasado, A vantaxe é que agora contamos con 2 aparatos para medir esta perturbación do espacio-tempo. Ademais de Ligo en Estados Unidos, contamos con Virgo en Italia. Virgo está moi pretiño de Pisa. Gali,
Carrie, por que non lle contas a este señor esos experimentos que fixeches en Pisa? Bueno, eso xa está un pouco pasado. Bueno, Carrie, preparas a cea que semella que xa non es atractivo para os medios. Casi mellor deixámoslo. Bueno, como ya dicindo, LIGO ten unha sensibilidade equivalente a medir a distancia da Terra ao Sol coa precisión dun só átomo. Boa, que Manuel. empezamos. Non queres vir cear connosco? Prometo non falar de ondas gravitacionais. Estaban aí. Estaban aí, o quite. Outra vez será, Reyes, lanza pista que senón a boa non se centra. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. Marchiña, estades preparados para escoitar os 10 principais do ano? Coño de aire ben forte. Porque empezamos xa falando de atmósferas planetarias. Hai, atención, 2 millóns de anos. Isto é unha pasada. E se falamos de planetas, temos que presentar, sí, o único, o increíble, o home que viste de gravata de día e pola noite. Postal planetaria. Lulúa. Moi boas, Borja. Moi boas, Manuel. Desta vez toca falar dun dos achados do ano dunha atmósfera planetaria. De que planeta? Pois dun planeta bastante descoñecido e con procesos bastante misteriosos. Da Terra. O planeta Terra. E non sabíamos o clima que había na Terra hai tanto tempo. Sabemos moi pouco da Terra, no fondo levamos aquí moi poucos anos. A especie humana leva nada na Terra. Entonces non sabemos nada do clima do pasado. Ou pouco a pouco vamos sabendo cousas. E para eso temos que ir ata a Antártida. Sí, de feito hai uns científicos ali na Antártida que ademais teñen que ir ali porque hai un recurso natural na Antártida científicamente impresionante para coñecer a atmósfera de Terra no pasado. O xeo da Antártida. O xeo da Antártida, que coller testemunhas de xeo. Exactamente. O que ten a Antártida é que é un continente de xeo, o sea, hai kilómetros e kilómetros de xeo de profundidade. Que pasa con este xeo de tanta profundidade? Que o xeo da baixo da Antártida, ou da baixo a baixo, se conxelou fai 2,7 millóns de anos. Fai 3 millóns de anos que hai xeo na Antártida. Entón, se somos capaces de perforar ese xeo, chegar ao xeo da parte máis da baixo do continente e sacar ese xeo, encontraremos pequeñas burbullas de aire dentro do xeo que é a atmósfera da Terra de fai 3 millóns de anos. E en concreto que atoparon? Atoparon que dese xeo a atmósfera da Terra tiña 300 partes por millón, que é unha medida de CO2, do gas de efecto invernadoiro, fai case 3 millóns de anos, fai 2,7 millóns de anos. Oxe, hai 400 e algo millóns de partes por millón de CO2, quere decir que era unha atmósfera parecida a de hoxe, pero que hoxe temos máis CO2 na atmósfera. E a idea destes científicos é precisamente intentar comparar a cantidade de CO2 na atmósfera do pasado e na atmósfera actual para intentar saber que pasa co cambio climático, que pasa co aquecemento global. Pois xa que estamos, isto non sería o programa especial da mellor ciencia do 2017 se non cantamos algunhas destas coplas de Canto avanza a ciencia. Hoy las ciencias adelantan que es una barbaridad, es una brutalidad, es una bestialidad, una bestialidad. ¡Yupi! E seguimos no Top 10 de Science. Imos mover un pouco o esqueleto, nunca mellor dito, porque imos ollar cara ao pasado da nosa especie. E atopámonos cun curmán noso que é moito máis bello, con V, do que pensábamos. Forte, A ciencia que camiña con máis swing nas nosas casas está aquí. Ciencia para andar por casa, ciencia para... Oh yeah. Ciencia para andar por casa, ciencia. Este andar con aires de swing da nosa científica máis caseira, Viviana García Visos. Viviana, aquí o protagonista é un cráneo que coido que fixo andar de cráneo os investigadores. Pois sí, porque, bueno, cada vez máis parece que aparecemos antes, que a nosa especie, Homo sapiens, pois aínda máis antiga do que pensábamos. De xeito, con este cráneo, pois chegamos a 100.000 anos máis atrás, bueno, parece que Homo sapiens apareceu polo menos fai 300.000
anos. O sea, que somos máis vellos do que pensábamos, pero o curioso é que sempre que se fala de fósiles sempre descúbrese un fósil que se data de tal ano ou que sexa, pero neste caso era un fósil que xa tiramos desde aí unha chea de tempo. Sí, porque, apareceu no 1961, o que pasa que non se datou ata agora, non? De feito, ao principio pensábase que a mellor podría ser Neandertal, porque tiña algunhas características que parecían neandertais, pero, tamén ao mellorar as formas de datación, pois fixeron que agora saibamos que non, que é o Homo sapiens, pero que é moito máis antigo do que sabíamos ata agora, que estaban preto dos 200.000 nos cráneos atopados en Etiopía. Agora estamos a falar de restos que apareceron en Marrocos. Pois isto ben merece outra repichoca. Hoy las ciencias adelantan que es una barbaridad, es una brutalidad, es una bestialidad, una bestialidad. Canto movimento, pero agora imos conxelarnos. Se unha foto xa eche movida, por que non probas a conxelar a mostra? A química tamén ten un oco neste Top 10 de Science. Con todos nós, a colaboradora máis innovadora e que sempre está a última. Innovando. A colaboradora máis innovadora é Rosa Pedrido. Moi boas tardes, Rosa. Boas tardes, aquí estamos. Neste caso, a nova seleccionada por Science é unha nova de Química e unha nova de Nobel de Química. Pois efectivamente, no ano 2017, Dubocek, Frank e Henderson recibiron o Premio Nobel de Química por o desenvolvemento dunha técnica que xa existía, pero que se mellorou ao longo dos anos, que é a criomicroscopía electrónica. O Comité dos Nobel especificou que esta técnica é un método excepcional para ver as moléculas da vida, as moléculas en auga, que é o disolvente da vida, non, que temos todos nos nosos corpos e todos os organismos. En que consiste? Porque isto ten algo que ver con congelar as mostras, non? Pois sí, o que se fai é que se irradian as mostras con electróns, e a idea isto de criomicroscopía é que se enfrían as mostras a unha temperatura parecida do nitróxeno líquido para preservar, digamos, a forma e a estructura das biomoléculas. E este aspecto é moi interesante porque nos permite ver as moléculas que están involucradas en moitos procesos da vida, en moitas enfermidades, no mecanismo de actuación de moitos medicamentos, na forma precisa de como actúan realmente. Ata o momento tiñamos outras técnicas que nos permitían ver, digamos, ata un punto de vista atómico, de acordo, moitas destas moléculas, pero quizáis nunha conformación ou nun medio que non era exactamente o que ten lugar nos medios biolóxicos. A difracción de rayos C, que ti utilizas tamén no teu laboratorio. Pois, por exemplo, a difracción de rayos C se pode facer para todas estas biomoléculas, pero, ás veces os métodos de... É preciso obter cristais, o que é moi complicado para todas estas biomoléculas, que son sistemas moi grandes. Bueno, pois a criomicroscopía electrónica permite conxelando as moléculas en disolución acuosa, digamos, ver exactamente cal é a súa forma, o seu movemento, a súa mecanismo de interacción con outras biomoléculas ou con fármacos. E isto vai a ter está tendo unha relevancia moi importante, por exemplo, no estudio de enfermidades como pode ser o cancro. Aprendemos entón unha nova palabra que é criomicroscopía electrónica. Aí queda eso. Hoy las ciencias adelantan que es una barbaridad, es una brutalidad, es una bestialidad, una bestialidad. Una foto de familia dos grandes primates. Temos un novo pariente. E para presentar a esta nova estrela do panorama Hominidae, ninguén mellor que a nosa mellor estreleira. Así pongo a Dios por testigo. Isto último ten relación, Manuel.
Irene Vaspino, moi boas tardes. Hola, boas tardes. A nosa estreleira da nosa guía do ceo, que desta vez non tiñamos noticia para a guía do ceo, mandámoslle un saúdo enorme ao Martín Pauli, e tocouche esta de nin quito nin pongo. Sí. Porque pongo tapanuliensis é o nome da nova especie. Unha nova especie. Como te quedas? Unha nova especie de orangután. Sí, efectivamente. Que Pongo tapanuliensis sería o nome científico, o nome en latín, pero que aquí entre nós, non? Chamámoslle orangután de Tapanuli, porque tapanuliensis é polo lugar no que se atopou, que é unha rexión que se chama Tapanuli, na illa de Sumatra, en Indonesia. En Sumatra hai de todo. En Sumatra hai de todo. O tema é que, bueno, hai selvas moi densas e moi vastas ali que aínda están investigando por elas, pero que ao mesmo tempo están moi ameazadas. Entón, como, bueno, lía fai pouco, non, que dicía aquí unha científica que esta pode ser unha descoberta bastante efémera, porque pode ser unha deses casos extrañísimos, non? Que ao longo das nosas breves vidas como humanos podamos ver ou coñecer, non? Unha especie e ao pouco tempo desaparecer. Ajá. Porque, bueno, está bastante ameazada, hai solamente uns 800 individuos, viven en 1100 kilómetros cuadrados dunhas selvas que están bastante ameazadas. Entón, bueno, porque se están talando árbores por ali naquela zona, porque hai unha hidroeléctrica que van a poñer por ali tamén, caza furtiva, entón, bueno, esta é así unha descoberta un pouco agridoce que din aquí os científicos. Porque había moito tempo que non descubríamos algún primo noso aí dos primates. O último, os bonobos, os fantásticos bonobos. Efectivamente, foron os últimos que se descubriron en 1929. Claro, é doado, o sea, é difícil descubrir especies novas, non? Pero dentro de ser difícil é moito máis doado que se descubran especies novas de, pois, invertebrados, non? Pero mamíferos, como é o caso, pois, home, é algo complicado, non? Bichocos grandes. Bichos grandes, supónse que os temos máis ou menos xa controlados, pero claro, non é. Entón, aquí o que pasou é que, bueno, pois pensaban que eran outra especie de orangután que hai por ali cerquiña, digamos, non? É dicir, solamente existen en todo o mundo, solamente existían ata o de agora, dúas especies de orangután e viven ali, naquelas proximidades, non? É dicir, unha estaba na illa de Sumatra e outra na illa de Borneo, Indonesia, as dúas illas. Agora descubriron que en Sumatra o que parecía unha única especie son dúas. Os científicos neste caso teñen información de que hubo un gran evento dun gran volcán hai 73.000 anos que probablemente tivera algo que ver en ese aillamento dun grupo con respecto a outro, porque o caso é que as especies novas xurden ao longo de moitos miles de anos, pero fundamental que estén ailladas unhas de outras, que non haxa cruzamento para que ao longo do paso dos anos acaben sendo dúas especies distintas, non? Este foi o caso. Entón, bueno, eso, hai dúas, agora quedan dúas especies en Sumatra e unha en Borneo. Destas dúas de Sumatra se sabe que son diferentes non só por estas análisis xenéticos, senón que tamén por diferencias anatómicas do cráneo, por diferencias na ecoloxía, do que se alimentan, de hábitos etolóxicos e demais. Entón, bueno, curioso, interesante. A boa gustaronlle moito, A foto é chula deste pongo tapanuliensis. Sí, ademais é moi elegante, ten unha barba hipster, así moi ben traballada con pues mira, miles de anos. Como lle gustou tanto, agora a repichoca fai vostede un só. É a miña grande oportunidade. Dispare. Hoy las ciencias adelantan que es una barbaridad, es una brutalidad, es una bestialidad, una bestialidad. Cea Taboa. Este top 10 o público de People ten algo que dicir. Imos falar do descubrimento máis votado polo público, o triunfo da terapia xénica, a youtuber de efervesciencia máis popular que o aroma do mar. Dimetilsulfurar. Non nos hai mal, non? Un pouco lamentable. Bueno, ese dimetilsulfuro
deixamos as cuestións estéticas. Claro, ese dimetilsulfuro, ese é o responsable dese cheiro do mar. De aí, como decía a boa, dese dimetilsulfuro de Débora García Bello. Débora, o teu descubrimento que nos vas contar foi o máis votado polo público. Casi é normal, porque é dunha curación dunha doenza que afecta a nenos pequenos e moi grave. Claro, entón é un tema... Entendo que votasen este achado porque é un tema moi sensible. Entón temos que explicar. A terapia xénica ten que ver con poñer xenes que están mal por facer que funcionen. Sí, porque pode ser o que funcionen de forma anómala ou que non funcionen en absoluto. Entón, o que ocorre é que os nenos que sufren a atrofia muscular espinal, que é unha enfermidade que afecta a 1 de cada 11.000 bebés, pois o que lles pasa é que é un trastorno degenerativo que o que produce é que un xen deixe de producir unha proteína que afecta as neuronas motoras. Pois eso, deixan de poder moverse. Isto acaba afectando en pouco tempo incluso a capacidade de respirar destes nenos. O que fixeron unha terapia que a través do uso dun virus pois eran capaces de levar ese fragmento de ADN que codificaba o xen que lles falta para que podan sintetizar esa proteína. E ademais, esta terapia xénica se pode combinar con outro achado que era un fármaco, que este fármaco de nome comercial é o Spinraza, que tamén aprobouse no 2016. Este fármaco o que fai é que outro xen, que é como un xen secundario que é capaz de producir esa proteína motora, pois que se produza. Entón, desencadena a produción desa proteína, este medicamento. Entón, claro, así se podemos combinar a terapia xénica con Spinraza, con este fármaco, pois bueno, o nivel de éxito pois é moito maior. Pois esta é moi boa noticia e a verdade é que se houvese que votar, creo que moitos daqui tamén votaríamos este triunfo da terapia xénica. Hoy las ciencias adelantan que es una barbaridad, es una brutalidad, es una bestialidad, una bestialidad. Finalmente chegamos ao top 1 do noso top 10 do mellor da ciencia do ano. Por segundo ano consecutivo, no máis alto do podium da ciencia do mundo mundial, as ondas gravitacionais. Sí. Por segundo ano, as ondas gravitacionais merecen o recoñecemento como descubrimento do ano pola revista Science. Se en 2016 a cousa estaba cantada co achado da primeira observación dunha onda gravitacional xusto por ligo, un século despois da predición do amigo Einstein, neste ano 2017 o achado da fusión de dúas estrelas de neutróns detectada o 17 de agosto volveu deixar sen palabras á comunidade astrofísica. O especial que ten esta detección é que por primeira vez na historia podemos estudar un evento producido a 130 millóns de anos luz mediante, por un lado, ondas gravitacionais e, polo outro, todo o rango de ondas electromagnéticas coñecidas. Radio, rayos gamma, visible, rayos C, algo realmente espectacular. É que todo o que predi o meu Albertiño é espectacular. Home, pois sí, señora. Tan señal Leo Einstein que ata cando erra, cando mete a gamba, tamén descubre cousas interesantes. O sea que aí non hai queixa. O caso é que no especial de hai un ano estábamos falando xusto por estas datas coa daquela portavoza de Ligo, Gabriela González. Tamén falamos con Jorge Pullín e José Edelstein sobre este primeiro descubrimento das ondas gravitacionais en 2016. José Edelstein é profesor de física na Universidade de Santiago, colaborador de Efervesciencia, divulgador e escritor. Moi boas tardes, José. Buenas tardes, que tal, Manuel? Como estás? Ben, coido que ti estás noutra estación do ano. Efectivamente, estoy pasando calor en la lejana Buenos Aires. Daquela falábamos de ondas gravitacionais, dese descubrimento despois de 100 anos da predición de Einstein,
volvemos a falar un ano máis das ondas gravitacionais. Como as podemos explicar, como podemos contextualizarlas un pouco de novo? Sí, seguiremos hablando muchos años más, o décadas, porque yo creo que claramente la detección de ondas gravitacionales abre una nueva ciencia que yo creo que está aquí para durar décadas o siglos. Yo creo que siglos incluso. Mira, la teoría de la relatividad que Einstein desarrolló a partir de 1905 y que culminó en 1915, básicamente, para contarlo muy cortito, muestra que el tiempo y el espacio son lo mismo, son dos cantidades que están muy relacionadas y que ambas deben entenderse dentro de algo que es el espacio-tiempo, que es una especie de tejido en el cual ocurren los sucesos. O sea, todo lo que hay en el universo, toda la masa, la energía, la luz que se propaga, todo ocurre en este tejido espacio-temporal, que es difícil de imaginar porque es un tejido que tiene, digamos, 3 dimensiones espaciales más la dimensión del tiempo, así que yo tampoco soy capaz de imaginar esas 4 dimensiones. Y para colmo, la gravedad, Einstein mostró que la gravedad es esencialmente la teoría de cómo se curva el espacio-tiempo. El mismo Einstein se dio cuenta muy poco tiempo después de que si el espacio-tiempo, que por cierto es una especie de membrana muy, muy tensa, o sea que cuesta muchísimo curvarla, hay que poner mucha masa para poder curvarla, puede vibrar. Si una masa se acelera, al igual que cuando le damos un golpe a la membrana de un tambor, cuando golpeamos la membrana de un tambor y dejamos de golpearla, o sea, una vez dado el toque a la membrana empieza a vibrar. Y Einstein se dio cuenta de que eso podía ocurrir con el espacio-tiempo, resolvió las ecuaciones, es una larga historia porque tuvo sus más y sus menos con ello, pero predijo la existencia de vibraciones de este tejido espacio-temporal, que son las que más de un siglo después se lograron ver. Este é o contexto, ven esta explosión de unha nova disciplina que é a astronomía de ondas gravitacionais. E contamos tamén o outro lado do teléfono con Alicia Sintes. Moi boas tardes, Alicia. Hola, buenas tardes. Alicia Sintes é investigadora da Universidade das Illas Baleares e ela codirixe un dos 4 grupos de análisis do experimento LIGO avanzado. E ademais temos que dicir que Alicia estivo moi recentemente en Galicia, invitada pola agrupación astronómica IO, polo amigo Martín Pauli e os compañeiros de IO. Sei que nesta estadía, aparte de explicar todo o que facedes de ondas gravitacionais, mesmo te levaches un calendario cos teos galegos. Correcto, que estoy esperando pues poderle levantar la primera etapa para ver ya el primer mes de enero, que son unas imágenes preciosas. Alicia, este descubrimento das ondas gravitacionais é unha especie de montaña rusa, porque cada vez que se encende o aparato, LIGO, os aparatos, LIGO e máis Virgo, pois hai unha detección. E eu, cando vexo a historia das ondas gravitacionais, penso que hai o que conseguistes foi un premio a persistencia, porque vos estabes facendo unha investigación que eu diría se fose para invertir en bolsa sería de moi alto risco. Era de algo que parecía que estaba aí, que o premio era moi grande, pero o resultado moi incerto, polo menos de cando se iban a chegar a conseguir esas ondas gravitacionais. Non sei se ti o ves un pouco así. Tienes un poco de razón, es muy curioso. Además, tengo un trozo de periódico que lo tengo que marcar, porque curiosamente el 14 de septiembre de hace unos añitos atrás, predije que dije en su momento dado, porque ignoraba cómo estaría la situación, que en 2015 haríamos la primera detección. Y curiosamente, unos años después, el mismo día en que yo había dicho que tal año haríamos la primera detección, la detección ocurrió. Pero yo no soy bruja. Pero sí, la primera detección ocurrió cuando habíamos justo puesto en marcha los instrumentos, los 2 observatorios LIGO en Livingston y en Hanford, y aún estábamos en fase de pruebas. Es decir, aún no estábamos listos para realmente empezar a operar y tomar datos. Y eso fue la primera, la fascinante, tan fascinante como casi la última que se ha anunciado, esta de estrellas de neutrones, que vuelve a ser otro hito en la historia de la ciencia y vuelve a ser mención como el gran descubrimiento del año. Pero como tú has dicho, la naturaleza parece ser muy benévola con vosotros, ha elegido unas fechas muy interesantes, porque el segundo que decimos candidato, porque no llega a ser evento de verdad, porque no tiene la suficiente significancia, ocurría el día del Pilar de ese año del 2015. Luego ocurría
el 26 de diciembre del 2015, pero que era el 25 por la tarde en Estados Unidos, es decir, gustaba la Navidad. Y eso era para el primer periodo de observación. En este segundo periodo de observación, que se empezó a finales de noviembre del año pasado, se optó de que durante las vacaciones de Navidad pues los aparatos estarían apagados y los aparatos se pusieran en marcha el 4 de enero. Y el mismo 4 de enero tuvimos detección. Luego la cosa estuvo un poco tranquila hasta llegar el mes de agosto. Y en el mes de agosto hubo estos anuncios que se hicieron espectaculares en estos últimos meses, que fue la primera detección triple, es decir, los dos LIGO y Virgo, que tenía lugar el 14 de agosto, y 3 días más tarde, el 17 de agosto, es cuando se ve esa fusión de estrellas, esa binaria de estrellas de neutrones. Y eso que también habíamos tenido ahí un amago que también ya se ha anunciado a principios de junio. Es decir, para fastidiar vacaciones, las ondas gravitacionales le encantan. Pero nada, hay que agradecerle a la naturaleza haber sido tan benévola, habernos permitido descubrir esa población de agujeros negros de masas estelares, pero de masas mucho más superiores de las que pensaban podían tener en la naturaleza. Y como no, esta binaria de estrellas de neutrones, que a su vez asociada con un estallido de rayos gamma, con esa kilonova, además ha sido el estallido de rayos gamma que se ha visto más cercano a la Tierra que nunca se había detectado. Y esto ocurría prácticamente a una semana antes de apagar los detectores, porque ahora los detectores vuelven a estar apagados, se están implantando mejoras para que puedan entrar en funcionamiento, digamos, que en un año a partir de ahora, es decir, para las próximas Navidades o más o menos. A cantidad de cousas que se van poder ver con esa sensibilidade mellorada, optimizando os recursos do aparato. O que destacaba Science deste descubrimento é que inaugura o que se chama a astronomía multimensaxeiro, que neste caso da fusión destes dúas estrelas de neutróns, o que acontecía é que tan asiña LIGO puido detectar eso, como 2 segundos despois está Fermi e detecta ese disparo de rayos gamma e resulta que logo ponemos toda a artillería que temos para ollar no espectro electromagnético para ollar e ver o que nos atopamos. E atopamos en todos os registros, bueno, menos nos neutrinos, pero en todo lo demais atopamos cousas. Lamentablemente los neutrinos no, porque en los neutrinos había participación gallega realmente relevantes. Sí, estaban pero tipo de riquezas por ahí. Correctamente. Ellos no pudieron anunciar detección, pero sí pudieron anunciar no detección, pero que habían participado. Es decir, hay que tener en cuenta esto, que lo que acabas de anunciar, que por primera vez se inaugura la astronomía o astrofísica de multimensajeros, donde uno de esos mensajeros fueron las ondas gravitacionales. Y luego hubo unos 70 observatorios interterrestres espaciales que anunciaron conjuntamente con LIGO y Virgo este descubrimiento histórico. Y como has dicho, esto fue algo fascinante, porque al cabo de algo menos de 12 segundos de que se ve la fusión de esa estrella de neutrones, se detecta el estallido de rayos gamma. Al cabo de unas horas, porque esto ocurría en el hemisferio sur, hubo que esperar a que se hiciese de noche en Chile para tener los registros ópticos de luz, y entonces se detectaron pues al cabo de unas 10 horas después, y luego ya en menos de 12 horas se ven infrarrojos, en 15 horas se observa en ultravioleta, y al cabo ya de una semana se empieza a ver en rayos X, y al cabo de 2 semanas incluso en emisión de radio. Es decir, se pudo registrar prácticamente cubriendo todo el espectro electromagnético. La cantidad de información que se ha podido extraer en este caso ha sido fascinante. Es decir, por primera vez se ha podido asociar que esta fusión de 2 estrellas de neutrones está relacionada con estos estallidos de rayos gamma cortos. También otra hipótesis, una teoría de estas kilonovas, esa desintegración de material rico en neutrones que crea esa fulguración, y en ese caso se pueden producir esos metales pesados, más pesados a partir del hierro, es decir, esos como oro, plomo, platino, de los que estamos formados. Es decir, esta observación de esta kilonova
pues nos han permitido mostrar que en las fusiones de estrellas de neutrones podían ser las responsables de la producción de la mayoría de los elementos pesados que hay en el universo. El detectar estas ondas gravitacionales y solo 2 segundos después de los estallidos de rayos gamma, teniendo en cuenta que han viajado ambas ondas durante 130 millones de años y que lleguen con esta diferencia de tiempo, que es la que se espera, pues aporta evidencias de que tanto las ondas gravitacionales como las ondas electromagnéticas viajan a la misma velocidad de la luz. Y, vamos, una cantidad de información. A su vez ha permitido abrir nuevos interrogantes, pero ha conseguido confirmar cosas que simplemente eran hipótesis teóricas. Y como has visto, vamos, en un momento dado estaba cualquier aparato que se prestase, estaba todo el mundo apuntando a la misma galaxia. José. Sí, yo creo que he dado algunas charlas sobre esto y lo presento, la verdad, como la observación astronómica más espectacular de la historia de la astronomía, porque por muchas razones, digamos, pero esto es la posibilidad de ver durante un lapso de muchas semanas todo el proceso completo, recorriendo todo el espectro de ondas electromagnéticas y confirmando una a una las hipótesis teóricas que abarcan prácticamente toda la física, porque todo lo que fue ocurriendo ahí en distintas escalas de energía, bueno, pues abarca desde la física nuclear hasta los espectros atómicos, cuando se descompone la luz se ve los espectros atómicos que permiten describir qué es lo que se está produciendo allí. Muchísimas cosas del proceso, que es un proceso complejo, por el cual estas dos estrellas se fusionan, se han podido comprobar con mucho detalle. Y yo también me gustaría decir una cosa, porque si bien, obviamente, cuando se hizo la primera detección de ondas gravitacionales y las subsiguientes, yo tengo infinito respeto por mis colegas que trabajan en LIGO y lo di por hecho. Yo creo que Alicia quizás va a acordar conmigo en que esta detección de la kilonova, que permitió contrastar también con la observación electromagnética y verificar que las ondas gravitacionales pueden servir de alerta de que algo está ocurriendo en alguna parte y que uno lo puede luego efectivamente encontrar y rastrear durante varias semanas, es una confirmación en la que si algo de duda podía caberle a alguien de que se habían observado las ondas gravitacionales, esto las liquida absolutamente. Hay que tener en cuenta que... Correctamente. Es decir, ver una señal tan clara, es tan clara como la primera, tan hermosa, además esta es de larga duración. A partir de los 30 hercios la pudimos observar durante más de 100 segundos, es decir, durante varios minutos. Una señal que es clarísima, se ve en los dos detectores muy claro en los datos, pero dices, si eso fuese un ruido que por casualidad te ha ocurrido allá, no, es que esta vez tienes evidencia con una cantidad impresionante de experimentos que también han visto la misma señal y que la han podido asociar al mismo evento. Evidentemente se colaboró muy intensamente. No quiere decir que fuese fácil la colaboración. Evidentemente forzó con estos plazos de presentar resultados que suelen tardar unos meses. Realmente se forzó que saliesen en 2 meses porque no se podía mantener más tiempo. Se podían haber sacado muchos más resultados, muchos más artículos de los que salieron directamente. No fue fácil, pero creo que todas las partes involucradas aportaron mucho, dieron mucho de sí para que eso fuese una realidad. Creo que todo el mundo se dieron cuenta de lo excepcional que era ese evento y de la cantidad de información que realmente juntándose y trabajando juntos podían aportar mucho, mucho más. Tivemos a sorte de poder falar esta tarde con Alicia Sintes, da Universidade das Illas Baleares, que dirixe un dos 4 grupos que analizan os datos dos experimentos LIGO-Virgo. Moitas grazas, Alicia, por nos atender. Gracias a vosotros por haberme invitado y desearos pues unas felices vacaciones y felices Navidades. Pois felices festas, Alicia, e felices festas tamén alá en Buenos Aires, José del Este. Muchas gracias a ambos y felices fiestas y encantado de hablar contigo, Alicia. Necesito con urgencia transfusión de efervescencia. Que, por certo, que a entrevista que vimos de escoitar con Alicia Sintes é tan só un resumo da interesante conversa que tivemos con ela. Para quen queira gozalo doble, co dobre de información e o dobre de tempo e o dobre de ideas suxestivas, vimos de colgar o noso podcast, o que supoño que andades todos suscritos nos vosos dispositivos móviles, nos teléfonos, no voso xestor de podcast, seguro que sí, máis ou menos. Bueno, pois desde o noso podcast podedes descargar a entrevista íntegra. A verdade é que non ten ningún desperdicio.
volvendo a vista atrás, levamos 10 anos en efervesciencia, estamos xa con isto prácticamente rematando. As nosas tempadas son un pouco raras, a tempada número 10 de efervesciencia. Nos últimos anos emerxen dous grandes descubrimentos. Por un lado, estas ondas gravitacionais, descubrimento do ano no 17 e no 16, e no 15 foi o CRISPR, esta técnica de edición xenética, que ademais no ano anterior tamén fora finalista. Quería facer un pouco de debate con vos, aproveitando que vostedes aquí, para vos, cal é o descubrimento, digamos, desta década? Entre o CRISPR e as ondas gravitacionais, quitamos dun lado o bosón de Higgs, xa nos queda moi longe. Entre o CRISPR e as ondas gravitacionais, con que vos quedades? Eu sei un que o ten bastante claro. Borja Tosar, a ver, a que apostamos? Aquí, Borja. Eu quedome que as ondas gravitacionais. E logo? É porque as ondas gravitacionais mola. Ademais... É unha explicación contundente, sí. A ver, as cousas como son. Os buratos negros molan mogollón. As fusións de buratos negros molan. Estrellas de neutróns que colisionan no espacio profundo mola. E sobre todo porque as ondas gravitacionais abren unha nova astronomía. Isto vai responder algunhas preguntas máis chulas do universo. Vai nos entender mellor o Big Bang, como se creou o universo, como se funcionan os buratos negros. E con un pouco de sorte, igual as ondas gravitacionais sirven para surfear con naves espaciais polo espacio. Bueno, isto terá que ver cos motores de curvatura, estas cousas. Exactamente, xa sabes que son bastante Spock, entonces é a oportunidade de sacar o Enterprise e dar unha volta polo universo. Viviana, ti que te vas ao CRISPR? Home, claro, quedo co CRISPR, non é por barrer para casa, pero a ver, algo que ademais atopouse aquí pretiño con Francis Mojica, e que ten unha aplicación, non digo que o que di Borxa non sexa moi o sea, que ten moito, o contou moi ben, pero penso que vai ter unha aplicación maior nas nosas vidas, na nosa vida cotiá, pois no resolver enfermidades xenéticas ou tamén acadar outros hitos, ser capaces de editar o xenoma, o ADN dunha forma tan sinxela como que parece que consigue o CRISPR. Máis opinións? A favor en contra? E ademais aparece unha palabra nova que crispear. Crispear. Que tamén sona así como surfear, pero a nivel ADN. Además, a palabra CRISPR, Mójica, ademais de atopar por primeira vez estas secuencias repetidas nas bacterias para se protexeren dos virus, foi o que en unha carta dixeron os colegas, pon o nome, creo que quería poñer SPSP, que xa eso era impronunciable, e ao final quedouse con CRISPR. Ou seja que... Eu, a verdade, que teño aí o meu corazón e o meu cerebro dividido, sí, totalmente. O certo que sí, estou aí entre dúas augas. Sí que é certo que a CRISPR lle vexo o enormísimo potencial que vai ter, segundo todo apunta, non, para temas de enfermidades e demais, non, por arranxos xenéticos aí, por esas mutacións que se van a poder, sobre todo que vai a ser moitísimo máis, todo apunta que vai ser moitísimo máis fácil, moitísimo máis asequible poder facer estes arranxos, non algo tan incluso probablemente a nivel de aforro de custes e demais. Entón, claro, pois isto para calqueira ser humano ten unhas aplicacións directas que probablemente estean aí xa a volta das que poden dar medo tamén. Tamén, sí, pero bueno, vamos a velo sempre polo lado de intentar pois arranxar eses pequeniños problemas, non, que podamos ter. Un lifting xenético. Sí, claro, sí. Todo haberá que miralo. Pero claro, logo está o tema de que a min o ceo me perde. Entón, o tema das ondas gravitacionais, eu que conste que o tema das ondas gravitacionais me parece espectacular, máis que polo feito en sí, por todo o que trascende deste feito. É dicir, polo tema de que a ciencia cada vez é moitísimo máis conxunta, non? Xa non é... De feito, creo que se están replantexando, non hai... Bueno, realmente igual non se están replantexando os do Nobel cambiar o tipo de premios, non? Pero sí a comunidade científica o está comentando, non? Que igual xa non teñen moito sentido estes premios unipersoais, que como moito sabemos que pode ser, non, para un equipo de tres persoas, non? Cando están intervindo tantos equipos conxuntos, non? Cando neste caso das ondas gravitacionais interviron máis de 3.000, é dicir, é unha pasada. Entón, para min disto trascende moito ese feito, non? De esta nova astronomía, a marxe de que, claro, que se abre unha nova porta. Hasta de agora todo o universo o coñecíamos desde o espectro electromagnético e agora aparece un novo espectro que ainda está por coñecer, non? O de ondas gravitacionais. Entón, bueno... Eu vexo que gaña por goleada as ondas gravitacionais. Ajá. É que porque está molan. Borja aí. Chocamos.
A ver, o CRISPR ten esa parte de que é útil e bueno, é como a parte interesante, ¿no? Que é unha cousa útil, que ten a aplicación máis directa e inmediata, pero as ondas gravitacionais son un desafío intelectual. Entón, o sea, cambian nosa forma de entender e de ver o universo e de entender como funcionan as cousas. Entón é algo como máis paradigmático. Pareceme moitísimo máis importante por iso. Bueno, que de feito, ademais, non era algo como que sabemos que en terapia xénica se está traballando moito en moitísimos grupos, entón algo como CRISPR seguro que iba a chegar case en algún momento, non se chamaba así, chamaríase de outro xeito, pero o tema das ondas gravitacionais, vale, que se estaba facendo por buscar, porque senón non estarían aí o LIGO e Virgo e demais, pero é que non se tiña tampouco moita fe, é dicir, en que predixo as ondas gravitacionais, nin el cría que probablemente puderan pasar do tema teórico, non tivo os seus vaivens aí de creer, agora creo que sí que poden existir, agora creo que igual non, é dicir, de repente 100 anos máis tarde se ve que bueno, que o que el dun xeito teórico predixo que debía de ser, pois foi. Bueno, pois eu voume poñer do CRISPR. Eu son un apóstolo do CRISPR, fan de Mójica, e ademais así hai que balancear isto un chisquiño, porque as implicacións que ten na nosa vida cotidiana se empeza a ter, porque o término transxénico se queda desfasado, porque tú para ver un alimento transxénico tens que comparar unha librería de xenes, e ti co CRISPR podes cambiar letras individualmente, co cual esas librerías non valen, e xa cambia todo o tema dos transxénicos. É tan doado que o problema vai ser evitar que se fagan cousas que poidan, o mellor, liberarse, que fas uns mosquitos no laboratorio que non se te escapen. Ou, por exemplo, a posibilidade de editar a nosa estirpe, de ter non só que podes curar unha enfermedade, senón para ben ou para mal, para as cousas, que eso pase a túa descendencia, e que os fillos dos teus fillos sigan tendo esa mutación. Estás creando unha nova estirpe de humanos, que, bueno, o mellor é para curar unha enfermedade, pero o mellor hai que discutir se a miopía é unha enfermedade que compre ser tratada xenéticamente. E todos esas componentes éticas... Esa é a parte que dá miedito. Bueno, pois esa parte a mí que me parece interesante, porque, ao fin e ao cabo, as ondas gravitacionais... bueno, sí, intelectualmente nos abren un gran horizonte, e eu tamén me presto delas, pero o debate ético que está detrás do CRISPR, a modificación que hai, e sobre todo o rápido que vai, porque é unha técnica que desde que Mójica identificou a secuencia principios do 2000, ata que Dovna e Charpentier e Fenzán 2012-2013 a poñen en marcha, chega a todos os laboratorios, e en menos de 4 ou 5 anos xa é unha auténtica revolución, ese crecemento exponencial. Bueno, tamén ten que... A boa, vostede desempata. Que eu desempato? Sí. Mira, estaba pensando que ti sempre te pos de lado dos perdedores. Pero, espera, vou facer unha transacción. Eu penso que estaría moi ben facerme un CRISPR a min para crear unha línea dinástica. Entón, vou tirar pola rúa do medio. Bueno, pues... Imaginaste un mundo cheo de aboas de Einstein, expandindo as ondas gravitacionais. Estou tendo agora unha visión lisérxica de todo isto. Efervesciencia, dúas ciencias en contraindicacións. Efervesciencia, dúas ciencias en contraindicacións. Efervesciencia. E xa que estamos por aquí, vostede non ten ningunha favorita? Pois precisamente traigo un tema moi destas datas, un tema cuñao. Tema cuñao, Sí, un tema cuñao. Mira, vou contar unha nova do número especial de Nadal do BMJ. Do prestixioso British Medical Journal. Ese mesmo. Atención, que aquí vai o tema cuñado da noite. Non nos responsabilizamos do uso que se poida facer desta información, Bueno, sí, pero teña en conta que o cuñado do teu cuñado é ti mesmo. Moita xente non cae en eso. Iso xa tesmo que explicar despois. A ver, dispare. Atención, tema cuñado. Recoñecedes esta sintonía? Que sintonía é esta? Peppa Pig. Esta Rosa coñece que nai. Ben, Peppa Pig. Quen teña nenos pequenos coñece estes dibuxos.
Pois resulta que no BMJ veñen de publicar un artículo titulado, atención, Anima a Peppa Pig o uso pouco axeitado dos servizos médicos de atención primaria. Toma! Tema, cuñao. Anima Peppa Pig o uso pouco axeitado dos servicios médicos de atención primaria. Si, acéptolle que é un tema cuñao. Pois sí, aquí están os datos. No artigo do BMJ analízanse 3 casos clínicos nos que intervén o doutor Oso, no que, segundo os autores, malgasta recursos públicos. Un exemplo, por favor. Por exemplo, caso 1. A paciente, Pepa, é unha porquiña de 3 anos cunha erupción facial maculopapular eriematosa. Os seus pais chaman o doutor Oso Marrón, que manexa directamente o sistema de triaxe telefónica. Este sistema aconsella deitar a paciente e opta por unha visita domiciliaria urxente. Hasta aí entendemos. Na casa de Pepa, o doutor examínalle a lingua a porquiña e diagnostica un simple sarrabullo. Asegura que é algo moi leve que desaparecerá rapidamente. Malia todo, cede ante a presión da paciente e lle receita un medicamento. Isto non está ben. Home, o doutor Oso Marrón non é o doutor House, precisamente. Na análise do caso, os da BMJ argúen que pola descripción da doente trátase sarabullo viral e a práctica correcta é recomendar vigilancia na casa ou que asistan ao centro de saúde e non que sexa o médico quen se desprace. Ademais, a receita dun antibiótico está totalmente desaconsellada. Home, claro, se desplaza o médico está mal gastar os recursos sanitarios aí británicos, pero isto tan só é unha serie de dibuxos animados pros máis perquerrechos. Pero que hai debate, Manuel. Pois sí, hai debate, tema cuñao. E chegamos xa ao final deste especial co mellor do 2017. E seguindo fiéis as nosas tradicións, sabedes a que se vai dedicar o 2018. Irene, tes algo por aí? Eu sei que vai ser ano europeo de patrimonio cultural. Ano europeo do patrimonio cultural, pero hai outro ano máis. Alguén o sabe? Pois aí vai a sorpresa. Ano internacional dos camélidos. Ano dos camélidos. Mola. Pero hai unha constelación. Todo tipo de camélidos. Non sei, tenemos que investigar que isto dos camélidos. De que estás falando? Isto o día 1, si é o día 1 é así. Pois nada, moitas grazas aos colaboradores que nos acompañastes, tamén ao resto do equipo de Efervesciencia que non puideron estar connosco esta tarde. Moitas grazas, Borja. Grazas, Manuel, e feliz solsticio. Rosa. Pois boa ciencia para o ano que ven para todos. Débora. Bo Nadal. Viviana. Pois felices festas. Irene. Pois felices festas para todos e o de sempre, ceos despexados. A boa de Einstein. Sí, felices festas. Non me estou un pouco queimado. No, teño que marchar. Eu creo que Galileo non entendeu ben o de bacallao con albarriño e para mí que o pimplou todo, se quedou dormido e está queimándose a cea. Bueno, César Goldi. Boas festas a todo o mundo. Bueno, e tamén saudamos hasta logo, a boa. A Reyes Abad. Desde esta esquina verde deste planeta que é un puntiño azul pálido, no espazo vos desexamos moi feliz noite boa e moi boas festas. Marchamos, como é tradicional, coa verbena da Paloma. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Es siempre igual, igual. Hoy se adelantan, que es una barbaridad, es una brutalidad, es una bestialidad, una bestialidad. La limonada es que no entiendo qué no la pide nadie ya.
como que esa limonada ya no sirve para nada. Es lo mismo que un refresco de naranja o de ceba. Pues por eso justamente ya no es chicha ni limona. Eso digo yo. Pero el agua de Loeches es su bálsamo eficaz. Hoy la ciencia lo registra como muy perjudicial. El agua de Loeches es muy mala, pero muy perjudicial. Hoy la ciencia Se adelantan Que es una barbaridad, es una brutalidad, es una bestialidad, una bestialidad. El calor que hace esta noche sí que es una atrocidad. Yo Tengo a todas horas la cabeza tan sudada. Eso es bueno y conveniente, mi señor don Sebastián. Dirá que esta camisa me la acaban de planchar. ¿Esa camisa? Sí, señor. No lo dirá nadie. Pero he leído que el que suda vence toda enfermedad. ¿qué dice usted? No hay cosa mejor. Pues no lo sabía. Si lo acaban de descubrir. Hoy la ciencia se Adelantan que es una barbaridad, es una brutalidad, es una bestialidad, una bestialidad.